Seguimos adiante en esta programación marcada polas inclemencias meteorolóxicas. Xa que estamos aproveitando esta conexión en Facebook Live, lembrar que a Xunta acaba de activar a alerta laranxa na zona oeste da Coruña por vento. Segue activa a alerta laranxa nas provincias por temporal, por chuvia nas provincias de A Coruña e Pontevedra, tamén outras zonas afectadas en Galicia. Insisto, pues pendentes de o que ocurría a primeira hora da mañá, principalmente entre as 6 e as 8 da mañá, con moitas fotos, vídeos, imaxes, informacións que xa estamos trasladando aos nosos seguidores nas nosas plataformas, nas nosas redes sociais, páxina web, e aproveitando este tempo de información local ata unha. Temos convidado primeira conversa que imos manter ao longo deste ano moitas, pero a primeira do 2025 co alcalde do concello querido e veciño de Oroso, Álex Doval. Bo día, benvido de novo a esta casa. Moi bons días. Como venceu o concello de Oroso? Tamén a tromba de agua tamén pasou por aí. Tamén pasou por o noso concello, sí. Algo que salientar, algunha incidencia? Algunha incidencia menor, algunha caída de árbore, algunha zona, pois asolagada, pero nada que revertir a especial gravidade. Bueno, pois nos alegra que non haxa ningunha incidencia, polo menos, no noso contorno salientable. Álex Doval, comenzábamos o ano cunha triste nova que salpicou ao concello de Oroso, concretamente a Sigüeiro. Ali residía Nicolás. Unha triste noticia que nos deixaba o ano novo. Continúa a investigación do suceso. Se van esfarentando algunhas do que aconteceu nese lamentable incidente que acabou coa vida dese mozo de 18 anos, sí. Membro activo, protección civil, unha persoa moi activa. Triste momento, triste arranque de ano para esa familia. Eu, de verdad, é un tema que creo que, non sei o que me quedará vivir como alcalde, non? Pero, desde logo, en este ano e medio foi o máis duro, sen ninguna duda. Ver como, unha persona, ademais, que conocíamos todos, co cual, ao final, eu ainda comentábamolo en outras entrevistas de radio, que a veces ves estas cousas e dis, isto non pasa, isto pasa, pero non o ves de cerca, non? E, desgraciadamente, pues esta vez tocounos a nós. Unha noticia durísima, un pau para eses pais, para ese irmán, para os abuelos, para todos. Nos desde o Concello simplemente foi o que fixemos, darlle o pésame, estar ao seu lado e estar a disposición para o que... Que duro, unha das noticias máis duras que unha familia pode recibir. O noso sí. Abrazo máis cariñoso novamente tamén do alcalde Álex Doval. Acabamos de vivir o Nadal. Antes de facer un balance de como foi o ano 2024, como se viviu o Nadal? Chegaron os reis, non? Chegaron, sí, claro. Chegou tanto Papá Noel como os reis. No mesmo día, o día anterior, agora se puxose de moda o día anterior, traer a visita dos Reis Magos. Parece que mandaron un comunicado urxente, un telégrafo desos. Sí, nos seguimos a tradición. Vale. Viñeron o día que tiñan que vir. Vale. Como toda a vida. Sí, tuvemos que adaptar a programación para ese día. Todo, claro. Efectivamente, fomos pola mañán a todas as parroquias do concello. A verdade é que eu cheguei a casa e tuveme que cambiar de roupa porque parecía que caera no río, pero cumplimos e fomos a todas as parroquias. Tamén estuveron no auditorio do concello para que todos os nenos puideran pasar con total tranquilidade. E despois, a tarde, ás 6:30, fixemos unha festa no pabellón que a verdade estivo moi ben. Tamén fixemos o sorteo do comercio local, que, eran uns premios interesantes, 2.000, 2.500, 200 e 250, e unha cesta de 1.000 e pico euros, o sea, Sí, porque claro, falamos do Nadal como síntoma de maxia, de Reis Magos, do apalpador, de Papá Noel, e tamén do ámbito cultural, con moita programación que houve no Concello de Oroso, sí. Pero tamén a dinamización do comercio local. Fundamental. Que é fundamental en unha campaña tan importante como o Nadal. A verdade é que este ano fixemos unha campaña por parte de Concello, Asociación de Comerciantes e tamén a Dirección Xeral de Comercio da Xunta, que nos apoiou económicamente con esta campaña para intentar, que o comercio local tivera un empuxón, que están vivindo unha situación complicada dende fai moito tempo, e dende o Concello estamos ao seu lado. Digo sempre, nos axudámoslle a asociación a facer o que eles queiran facer. E a verdade funcionou moi ben o tema do sorteo, xa fixemos algo similar o ano pasado, unha programación moi amplia que tivemos, o que decías, tivemos o apalpador, tivemos carrusel para os nenos gratuito durante todos os días, tivemos obradoiros de 1000 historias de coroas de Nadal, de un mago ilusionista que estuvo en Got Talent, que non quero decir mal o nome, Joshua Kenneth,
creo que o dixen. Ten nome de Iragotale, por sí, lo menos. Sí, que gustou moitísimo. Tivemos un maratón de música clásica dunha asociación Virtuoso Violini que temos ali en Oroso durante o Nadal. Bueno, a verdade é que unha programación moi ampla que ao final é o que se trata, intentar abarcar todos os idades, todos os sectores sociais e demais. Bueno, participando en todo, poido descansar algo, porque o Nadal sí, tamén é tempo de ledicia e de descanso, pero algo non sei algo sempre se descansa, pero a min gústame todo isto, co cual non o fago como algo negativo, todo o contrario. Ano 2024, alcalde, que balance facemos que bueno, arranque prácticamente da legislatura. Bueno, foi o 2024 foi o ano de poñer todo en orden, de sentarnos, de ver o que temos por diante a situación real do Concello, desta maneira pues, afrontar este 2025 xa co presuposto aprobado desde o mes de novembro, de tal maneira que xa temos o presuposto casi en vigor, vais a publicar a aprobación definitiva estes días, co cual xa estaría ese paso dado que é importantísimo. Desta maneira pues, podemos afrontar unha serie de inversións que de outra maneira pues, non poderíamos afrontar. Balance positivo, entón. Moi positivo. Dou tempo a reorganizar todo e encauzar a legislatura, efectivamente. ¿no? Que ainda queda moito por diante. Sí. Unha das propostas que penso que xa avanzou algo e que moitos concellos tamén da contorna teñen en boga, humanización, que parece que é unha palabra que, bueno, algúns concellos con máis conflictividade que en outros, pero tamén se pretende humanizar o Concello de Oroso, partes do Concello de Oroso, entre outras moitas obras, non? Pero sí. A humanización, por exemplo, da Praza Isaac Díaz Pardo, entre outros puntos, non sei se hai outros. Sí, esta era unha das obras importantes desta legislatura deste ano, é humanizar o que temos para entendernos entre o Concello, a Casa do Concello e o Parque Carboeiro. Era unha zona que, bueno, que realmente estaba igual que fai pois 40 anos, xusto diante do antigo centro de saúde, que hoxe é o centro cívico, onde temos a policía local, a escola de música e a próxima aula da xuventude, que estamos a puntiño de abrila, e o que vamos a facer en esa zona pois, é humanizala, facer unha remodelación integral, tamén vamos a cambiar as pluviales, que ali era unha zona que se inundaba moito, hoxe, por exemplo, inundouse, porque temos o río ao lado, entonces, bueno, sempre ten esa conflictividade, vai quedar solucionado ese tema, e facer unha zona pois, que enlace, digamos, a Praza do Concello, co parque infantil, ca Alameda onde se facemos a festa da Troita, que estaba o aparcadero que fixemos o ano pasado, e digamos que queda todo un pouquiño integrado. Hai tráfico rodado aí, en esa zona? En esos ahora mismo sí, ¿no? Ahora mismo sí. Vais a quitar o tráfico sí, rodado? En esa zona sí, ese trociño sí. É un trozo pequeno, e que esas plazas que se van a quitar, que son unhas 20, xa se repuxeron na parte de arriba do aparcadero que xa está en funcionamento con 84 plazas. De tal maneira que... Quítase dun lado, ponse noutro. Está unido, non é que este lexo, son 5 metros, 10 metros. Comezaron as obras? Estas témolas xa aprobamos o convenio, veu a conselleira outro día a Oroso a firmar, xusto antes de Navidades, son 700.000 euros, dos cales o Concello pon o 30% e a Xunta pon o 70% restante, e a idea é, estánse en proceso de licitación, e a idea é que comecen as obras xusto despois da Festa da Troita. Vamos a esperar a que pase a Festa da Troita, porque esa zona non podemos levantala antes, pero a idea é intentar executala antes de que finalice este ano. Vale. Que outras actuacións ten en marcha, ou bueno, que estén a piques, non sei se a medio, longo prazo, pero bueno, dunha forma... É o que che dicía un pouco antes, o que intentamos durante este ano, que o ano parece moi largo, pero pasa enseguida, parece mentira que pasara o 24 tan rápido, foi poñer todas as bases para ahora ser capaces de facer este tipo de actuacións. Praza Isaac Díaz Pardo, temos 5 mellora de rede viaria nas parroquias e tamén no núcleo urbano en Portavieira, que suman en total 682.000 euros que os temos xa adxudicados. Que significa isto? Que poderíamos ejecutalos xa, vamos a esperar máis de cara a primavera, porque co tempo que estamos tendo, lógicamente non podemos poñernos a ello, pero xa está adxudicado, é dicir, administrativamente o procedimento está acabado. Co cual, oye, son máis de 650.000 euros que vai dar unha imposición moi importante a todas as parroquias. Hai actuacións en todos os lados, non quero poñerme a nombralas para que non me quede nada atrás, pero realmente, bueno, pues antes de verán queremos ter estes 600 e pico mil euros executados. A burocracia máis engorroso xa está feito, ahora falta... está adxudicado, é dicir, poderíamos empezar mañán, a ver se me entendo. Lógicamente non, hai que esperar a que mellore o tempo, pero son actuacións en todas as
parroquias, son actuacións tamén no núcleo urbano e tamén Porto Avieira, de tal maneira que vamos a darlle un empuxón moi grande á mellora da rede viaria que lle fai moitísima falta ao concello. Temos outras dúas tamén importantes en Verdomás e na Avenida Compostela en Sigüeiro que están licitadas, que tamén, pues, ao largo de enero, febrero vamos a resolver, co cual tamén antes de verán podemos ter executadas esas obras. Son actuacións en rede viaria, entendo. Sí. Asfaltado ou tamén canalización? Sí. No, casi todas son, vamos a ver, dos 600.000 euros que che comentaba, son do POS e outros do Plan de Camiños e do PIR da Xunta, e son todas mellores de rede viaria. Despois, a ampliación da Avenida Compostela das Beiras Rúas, que son 62.000 euros, e unha ponte no río Carboeiro en Verdomás, na parroquia da Gándara, que está prácticamente caendo e que temos aí 80.000 euros tamén. Esas dúas están en proceso de licitación, as outras xa están adxudicadas. Bueno, pois importantes obras de mellora para o conxunto da ciudadanía en diferentes puntos espallados do Concello de Oroso, que se ven, é certo, que ten ese núcleo aí de Sigüeiro e demais, e son obras que se van a espallar por diferentes puntos, aldeas e parroquias do Concello, non? Según entendí. Sí, efectivamente, ao final é unha inversión moi importante, pero que era algo tremendamente necesario. Entonces vamos a afrontalo. Nos fixemos a nosa parte de deberes. Vou aproveitar que me das a oportunidade de falar aquí para falar de outra obra moi importante que non avanza ao mesmo ritmo que o que che estou contando da urbe da Praza Isaac Díaz Pardo ou destas licitacións que é a remodelación da Avenida Gravanxa. É un proxecto que quedou comprometido por parte da Deputación na legislatura pasada, levamos un ano a voltas co convenio, pero a día de hoxe aínda non temos ese convenio encima da mesa. É unha actuación importantísima, é 1 millón de euros. Sí, unha parte pon a Diputación, isto é un vial da Diputación, non é municipal. A parte que nos correspondía ao Concello, que eran 260.000 euros máis ou menos, a través dunha negociación do equipo de goberno que teño a honra de presidir, vaino a sufragar íntegramente a Aguas de Galicia, é dicir, o Concello vai costar 0 euros esa obra, e o que lle pido é celeridade para poder acometer esta obra o antes posible, porque é unha obra moi necesaria, xa non só a reurbanización estéticamente, senón que temos unha canalización de pluviales e de saneamiento nesa zona moi deteriorada, son as máis antiguas do Concello, agora está vendo filtracións ao río, que urxe temos que poñernos en marcha. Entonces, pola nosa parte, toda a colaboración do mundo, pero eu digo sempre, a min elegíronme para defender os intereses do Concello, e dame igual que sea dun color ou de outro, todas as inversións que veñan ao Concello son ben recibidas, pero eu creo que necesitamos que se poña negro sobre blanco ese convenio e que se empece a traballar neso. Pois ben aproveitado o micrófono de Radio Líder en Compostela para poder sacar adiante esta obra importante, tal e como está explicando o alcalde Álex Doval. Moitas obras, polo que vemos, moita inversión, humanización, facer máis accesible, máis peatonal, máis humana as zonas urbanas, Isaac Díaz Pardo, esta praza. Como vai ou que pretensión ten de crecemento no que se refire, pois eso, o emprego, o comercio, como unha visión que fai a nivel conxunto, non da xestión, senón de como está camiñando o Concello en crecemento de poboación, non sei. Nós temos a suerte de estar ao lado de Santiago, temos unha posición privilegiada, temos a AP9, é verdade que temos unhas condicións para crecer. Somos un dos concellos, dos 3 concellos da provincia da Coruña que temos crecemento e saldo vegetativo positivo, é dicir, máis nacementos que defuncións. Somos nós, Ames e Corcubión. Somos os únicos 3. Entonces, estamos nunha situación de partida moi importante, moi favorecedor. Estamos traballando na intento de ampliación do polígono industrial, porque fai falta máis suelo industrial. No relativo á vivenda, é verdade que temos un problema, igual que en todos os concellos de España. É un contagio xeral. Total, absolutamente. Hoxe en día ti entras en calquera páxina de alquiler e non hai nada en Sigüeiro. Eu creo que, tentaremos que... Non hai nada? Non. Pode haber unha cousa, un piso ou 2, sé que os hai. Probablemente, levo uns días sen mirar, pero probablemente non haxa nada. É un problema que temos, é máis que evidente, temos que abordalo. Eu vou intentar abordalo ca Dirección Xeral de Urbanismo, queremos poñernos en marcha con esa remodelación do plan urbanístico para ver se somos capaces de darlle salida a este atolladero que temos de construcción de vivenda.
Hai un ambiente moi cultural no Concello de Oroso. Non sei se xa hai algunha axenda que podamos anunciar, algún capítulo... Sí, gustaríame, normalmente cando veño falo moitas cousas, pero xe vou falar unha sola, porque lle quero dar moita importancia. No, quere que o chame máis habitualmente e vale, falando dunha nunha. Tamén nos vale, tamén nos vale. Pode ser. Vamos o próximo martes, día 17, ás 8:30, no Auditorio Municipal, vamos a... En 11 días, non? Vale. Sí. O día 17 vamos a proxectar unha película que se chama Sen Alma, que é de Iago Barrado. Esta é un estreno case no noso municipio, pero ademais estamos falando dunha película que unha veciña nosa, Sara Fernández, que polo apellido igual non nos conocemos, pero os de Sigüeiro conocémola a todos como a filla de Rosa de Bolboreta, porque a nai ten unha tienda de roupa das máis antiguas do Concello. Bueno, pues directora de sonido nesta película. Sí. Entonces, bueno, entrada gratuita. Eu invito a todos os veciños a vir a ver esta película. Vale, lembre. Martes, non? Martes 17 de xaneiro ás 8:30 no Auditorio Municipal. Vale. É un filme, ademais, que aborda un mundo posapocalíptico que, bueno, despois do COVID casi non é o mismo. Bueno, tampouco quero levantar, efectivamente, vale. Pero bueno, un mundo posapocalíptico é unha variante do virus da rabia, o sea que bueno, vamos a ver que tal. Eu creo que hai que intentar sempre apoiar a cultura, pero se é do teu concello non podemos escatimar en esforzos. Entonces, bueno, eu animo a todos os veciños de Oroso a vir a acompañar a nosa veciña nesa proxección. Quédase pequeno esa infraestructura para disfrutar da cultura no Concello de Oroso? É suficiente? Temos espazos onde... A ver, foi un salto cualitativo. Temos un auditorio de en torno a 170 plazas. É verdade que para certos espectáculos queda pequeno, pero tamén fai ser recollido para moitos outros que pois non teñen un super auditorio, non? Bueno, en fin. Pero realmente, bueno, temos infraestructura cultural e sobre todo temos vida. Mira, eu fixemos o outono cultural nos meses de outubro e novembro, todos os viernes. O último ou o penúltimo veo o conselleiro de Cultura, que o convidamos a vir a participar e a vir a velo in situ, non? E realmente estou moi satisfeito porque en todos rozámolo cheo ou enchimos. Co cual, oye, eso é de admirar. Invitamos ao conselleiro, ademais, porque, bueno, parte está financiada pola consellería, e queríamos ver que a veces os alcaldes temos o vicio de pedir, pero a min gústame que veñan para que ver que o que pedimos sacamos un rendimento, non? Porque de eso se trata. Bueno, estou moi contento do resultado do outono cultural, en parte tamén pola concelleira, por María Requejo, que leva este apartado, e tamén polos técnicos de cultura que escollen con moito cariño todas as obras e todas as cousas que se fan durante ese outono cultural para que todo funcione estupendamente. Queda a legislatura. Cantos son as eleccións? 2027, 28? 27. Sí. Serán en 27 se nada sí. 2027. Queda tempo de cambio, de troco. Que pegada quere deixar Álex Doval antes de enfrontarse pois ás urnas, se decide ser o reelexido e demais? Que pegada, que cambio? Que quere deixar en Oroso que non había e que bueno, pois tenda aí 3 anos para facelo? Das preguntas máis complicadas que me lo han feito, eu persoalmente espero que me recorden como unha boa persoa. Quero dicir, eu quero pasar por aí e que nadie me garde rencor, poder continuar indo pola calle, falando con todo o mundo, indo a tomar un café ou un viño e non ter que ter ningún tipo de problema. Hai moito ultra, Eso, tamén, sí. Sobre todo na política tan dividida que estamos vendo en outros estamentos máis arriba. Pero se o alcalde non se tira ao monte, tamén é verdad. Tamén é máis complicado. Eso na parte persoal. E na parte, digamos, máis de xestión, primeiro, que saneamos o Concello. Eso é unha parte moi importante. E segundo, que fixemos durante estes 4 anos, levamos 1 ano e medio, eu podeme creer a xente que me escoita que non temos máis vida que esta. É así de fuerte decilo, igual sona un pouco brusco, pero é verdade. Isto absorbe total e absolutamente, tanto eu como o meu equipo de goberno. Eu estou moi orgulloso das persoas que están conmigo traballando a prol do Concello. Temos, xa estades vendo, dándolle unha lavada de cara ao Concello importante. A humanización é darlle vida a un pueblo. A mellora das rede viaria que falábamos agora é
permitir que a xente continúe vivindo nas parroquias ou que se vaya a vivir ás parroquias, que a min, cada vez que aprobamos en Xunta de Goberno unha licencia para facer unha casa en calquera das nosas parroquias, para mí é unha alegría. Primeiro porque pagan o ICIO e despois teñen que pagar o IBI, pero no, en serio, porque realmente temos que tender a eso, E despois no ámbito deportivo e cultural que apoiamos na medida das nosas posibilidades a todas as asociacións. Eu creo que ser alcalde é o maior honor que pode ter unha persoa. Eu estou moi contento. Eu falo a veces cos meus compañeiros que teño algún que se preocupa moito polas eleccións, e a min podesme creer que non me preocupa absolutamente nada. Eu estou Claro, quedan 3 anos. No, pero bueno, 2. Eu teño, igual son un pouco... Pero non me preocupan, non? No, eu estou facendo o mellor posible, estou facendo todo, poñendo todo da miña parte. Espero que a xente o valore, e se a xente considera que non fixen o suficiente, pois tan amigos. Xa que antes desgregou o alcalde do persoal e demais, a familia, claro, cando un lle mete moitas horas a unha cousa, incide ou peca de darlle outra, ou de darlle horas a familia, aos amigos e demais. Ten tempo de ir ao cine, ten tempo de ir de cea, ten tempo de tomar unha copa se o decide, ou tamén sacrificáis? Ir ao cine non. Desde que son alcalde creo que non fun. Tería que botar memoria, pero creo que non. De cenar e tomar algo, sí, pero casi sempre no concello. Co cual ao final non sales do círculo, non? Sí, no, desde logo, vamos. Os cartos queda todo redistribuído. Mira, pasábamos outro día, bueno, que isto xa non sei se de comentar. Pasábamos outro día que fun a Coruña, un día de Nadal fun a Coruña a dar un paseo, decía eu, claro, resultoume extraño, facía moito tempo que non salía do meu concello e que claro, vas pola calle e non saludas a nadie. E isto para un alcalde parece unha chorrada, pero resúltanos extraño. Digo, mira, pues vou pola calle e nadie me fala. Que cousa máis extraña. Pero bueno, eu digo, hai xente, compañeiros que igual lle molesta, pero a mí... É un dato importante. Sí, pero a min encántame que a xente me fale. A veces hai xente que che dice, perdona, sei que non é o sitio, non pasa nada, estamos para eso. Eu xa digo, o tema das eleccións non me preocupa en absoluto. Bueno, pois algún dos temas que abordamos, como digo, que son moitas obras que detallaremos con, vaya redundancia, con detalle na nosa crónica en radiolidersantiago.com. Bueno, pues con ese acto cultural que queremos volver a lembrar ata que chegue a data, temos que poñernos en contacto con esta veciña para entrevistala. Bueno, pues agradecidos. Xa queda aquí por diante tamén para poder entrevistala, que esta é a primeira conversa que teremos durante un ano longo que será este 2025 de moito traballo no Concello de Oroso, xa derradeira. Ten pensado o Concello de Oroso estar en Fitur, na Feira Internacional de Turismo en Madrid, agora en 20 pico días, finais. Sí, iremos como os anos pasados coa Mancomunidade de Ordes, que somos 7 concellos, e tamén ca Asociación de Concellos da Vía Verde, que somos Santiago, Oroso, Ordes, Tordolla e Cerceda, por onde transcorre a Vía Verde, que é a máis grande de Galicia, e, por suposto, temos que estar ali. Vale, pois estará en Fitur, ali nos veremos. O digo porque Radio Líder vai estar por segundo ano consecutivo nesta nova etapa, pois trasladando o que ocorre en Santiago, en nosa ampla área de influencia, e tamén, como non, todo o que teña ben dar a coñecer a Mancomunidade de Ordes, que é complicado localizar a Mancomunidade de Ordes, como estamento en sí. Os medios de comunicación que están intentando, polo menos nos está sendo complicado, pero parece que xa demos debería ser máis accesible esta institución, non? Alcalde, unha observación miña, Bueno, é unha... eu o que che podo decir é que tan pronto salga, chamaría a presidenta para que vos chame. Veña, pois xa está. É o único que podo facer. Se xa estaba complicado, xa temos vía aberta. Graciñas, alcalde, de verdade. Gracias Alex a vos. Doval, Concello de Oroso, mandamos un saúdo agarimoso a todos os seguidores de Oroso. Non sei se o fixo xa, pero 8 de xaneiro, se quere felicitar o ano aos veciños, este é a súa cámara, señor alcalde. Eu creo que me teñen aburrido de tanto felicitar o ano. Sí, xa felicitou a todos, claro, en persoa. En persoa, na cabalgata de Reis. Bueno, eu solo desexarvos que sea un ano estupendo. É verdad que comenzamos con mal pé, con moi mal pé. Eu, mira, penso e ainda se me pon os pelos de punta, pero estou seguro que o mellor está por vir e que teremos un 2025 estupendo. Graciñas, alcalde. Moitas gracias a vos. Grazas.